Benvidos a Guláns, benvidos á cuarta exaltación do Pemento de Guláns. Hoxe vimos aquí a valorizar e a honrar o Pemento de Guláns. Para iso mesmo, tamén está con nós o noso veciño Terio Carrera. Muchas gracias, Paco. Muy buenos días a todos e a todas. Queridos veciños de Guláns, falamos o neto do Chafe, que foi meu avó, meu ídolo, e seguramente hoxe estaría orgulloso de que o seu neto participase na visoureira nesta exaltación dun dos emblemas e motivos de vida de todos os habitantes de Guláns, como é o Pemento. Muchas gracias, Paco, muchas gracias aos membros da asociación, a todos os veciños. Vexo que eles representan as categorías inferiores, a canteira do Pemento de Guláns. Estamos en boas mans. Muchas gracias. Pemento? Claro que sí. Ademais hai produto, sobre todo se é produto ecolóxico, pois moitísimo mellor. E sendo daqui da zona, pois mellor todavía. Sí, eu creo que o mellor pemento que hai é o de Guláns. A mí me gustou o pimento porque xa o producí eu tamén. Sí? Porque me gustaban, claro. Pero usted o plantaba? Eu plantaba, sí. O que quería saber eu é como se fai para que estes pementos rojos de Guláns estén tan ricos. Darme o truco, porque a min, a verdad, que se me poñen mal. Plantalos, a cuidalos con moito cariño. Vos credes que tamén o clima daqui, este sol, que se... Iso tamén, o clima tamén, e a terra, iso é ate todo, A terra é o todo porque en outros sitios planta tamén a mesma planta, sin embargo non desarrolla como estes. Sí, bueno, é diferente, non o resto dos pementos vermellos que hai por aí. O pemento de Guláns ten algo especial. Sí que ten, sí. Está moi rico, moi rico. Sí? Sí. Porque usted planta pementos. Eu planto pementos, pero como estes non son nin pintura. Non te salen tan ricos. Que va? Nen tan ricos nen tan máis grandes. Sí, pero Se quedan máis pequeniños. por que pode ser iso? Do abono. O abono e o terreno, e a terra tamén. Hortensia Bautista, concelleira de Cultura do Concello de Ponteareas, que de repente estamos aquí na festa do Pemento de Guláns e nos encontramos contigo. Eu creo que eres un pouco larpeira, Home, o pemento de Guláns é unha exquisitez. Isto tiña que estar nos mellores restaurantes do mundo, porque o pemento de Guláns, como acaba de dicir Terio Carrera no seu pregón, vamos, é algo medicinal que te pode curar, mira, desde para o corazón, para a diabetes, vitamina C as gallas. É dicir, o pemento de Guláns non só é un produto culinario, é unha medicina para a saúde. Pois entón xa temos o mellor para estar esta tarde aquí comendo pementos, vamos, hasta fartar. Me imagino que xa probarías. Hombre, o pemento de Guláns, eso non pode faltar. Ademais, acabo de comprar 2,5 kilos de pementos, porque os vou asar, os vou a conservar, porque eu todo ano teño que ter pementos de Guláns na casa. Con que comemos o pemento? Pois comes con pescado asado, a brasa, e con outra cousa, calquera que se coma. Se pode comer o pemento. A ver, aquí tamén nos dice con guiso. Claro, facendo un guiso non leva pimento. É o máis rico, vai dar sabor á comida. Iso, mira, quítale a semente, e rellenos de carne con o arroz ou o que sea, ponos ao forno, así inteiriños, isto é unha maravilla, Arroz, carne picada, Claro, ¿no? carne picada, e metios ao forno. Bueno, mellor imposible. Con atún, a ver, tamén nos dice outra receta. Cebola, Con atún, e como se fai? atún e cebola, preparadiño. E botas ao forno. Pois bueno, aquí estamos na cola agardando para que nos den a nosa ración tan rica de pementos asados con churrasco, ¿no? Hombre, pois sí, con churrasco, buenísimo. Pero que nos gusta máis, o churrasco ou o pemento? El pimiento. Ay, claro, de onde somos? De aquí de Guláns? De Guláns, sí. E vos plantades tamén pementos? Sí, este ano é a primeira vez que planto pemento. Sí, a verdad que este ano é a primeira vez, é moi ben.
E nos gusta esta festa que se fai para exaltar ese produto típico. Sí, a ver, é da terra, é noso, nos encanta. Já temos vido outros anos, é genial. Me encanta. Que a xente veña, que participe e que colabore. Seguramente que de pequena era das que che decían a tua nai, come pementos, e non me gusta, mamá, ou non? Es que siguen sin gustarme. Ai, iso corta, iso non pode salir. Aparte que lle preguntei, que tal está, mellor os pementos e churrasco, ela, os pementos. Eres boa actriz, eres boa actriz. Terio Carrera, pregoeiro desta cuarta exaltación do pemento de Guláns, e aparte, veciño de Guláns, que o que decías, que nos tiñas un pouco despistados, non sabíamos que eras de aquí de Guláns. A máis dunha das primeiras casas da ponte da autovía, aí está a casa dos meus avós, miña nai, eu me deren aquí, non fun ao colexio en Guláns, pero sí que viña a misa todos os domingos e evidentemente son as miñas raíces, a terra de miña nai. Bueno, falabas deses recordos de cando eras cativo e deses recordos do pemento, que me imagino que comerías moito. Moitísimo porque Guláns é unha parroquia diferente a todas, ten moito sentimento de pertenencia, como podes comprobar é unha parroquia cunha forza veciñal grande e o pemento é un dos emblemas e o pemento eu creo que está en todas as casas e o pemento asado, pemento vermello que está aquí é riquísimo e xunto ás mazás asadas e outros produtos típicos da horta, que todo o mundo ten horta, pois é unha das nosas forzas. Eu sou moi fan do pemento, en serio, Sí, sí. Non só porque teña vitamina C, que tamén, vitamina A, que tamén, que vaya contra os radicales libres, que para min os radicales, se non son libres, non serían radicales. É todo eso, porque me gusta realmente o pimento. O pimento, o de Guláns é o jefe da manada, claro. E olles, pois estamos hoxe aquí en Guláns, estamos en esta cuarta edición desta festa exaltación do pemento do Guláns, porque, olle, punga, porque me invitan, non? Entonces creo que é de ben nacido ser agradecido e acudir ali onde te invitan. E outra, olle, pois na miña condición de presidente do GDR creo que é un pouco labor de todos pois facer comarca e estar al lado onde se saltan eses produtos típicos que temos en cada un dos nosos lugares, non? Estando en esta exaltación do festo do pemento vermello, deste pemento xa super conocido e que creo que están facendo unha labor fantástica dende aquí para dalo a coñecer. E non só se trata dese primeiro paso de dalo a coñecer, non de exaltación, sino que o que hai detrás de toda esta xente que está traballando para facer esta festa é algo máis, é intentar que esa promoción sirva para que se empecen a producir dunha maneira máis intensificada estes pementos e que non só sirva para facer un día de exaltación, sino que sexa tamén o modo de vida de algunha destas xentes que decide apostar por o rural, que cree que no rural hai futuro. Estamos convencidos que este tipo de festas donde se ensaltan os produtos da nosa terra con ese trasfondo de que sirvan como un inicio de unha actividade económica, pois son fundamentales e sobre todo hai que apoyalas. Plántalos. Sí, tamén, claro, son productor, sí. Bueno, dime algún truquiño que tedes... Ahora, algún truquiño que podamos facernos para que nos salan tan ricos. Non nos van a salir tan ricos, é que os pementos de Guláns son de Guláns, teñen que estar producidos aquí, en Guláns, na parroquia, coa idiosincrasia da parroquia, que é o que lle dá ese... A terra, efectivamente. Pues así que podedes mercar pementos de Guláns ali. Tenemos que mercalos porque a nós non nos van a quedar tan ricos. Non, Pois sí, aquí estamos servindo as racións, bueno, vamos, parece que ten moi boa pinta, a xente está se animando, e bueno, a ver como sale isto. Levades todo o día, non? Levamos todo o día, dándolle, preparando todo, organizando todo, e ahora a comer. Que, bueno, ti eres de aquí de Guláns, está tan rico ese pemento de Guláns como dices? Buenísimo, excelente. Dos mellores, o mellor pemento de Guláns, o de Guláns. Paco González, que hoxe te temos como un veciño máis de aquí de Guláns colaborando nesta cuarta exaltación do pemento de Guláns. E aparte foche o pioneiro que tiveche esa idea de facer esta exaltación do pemento, non? Bueno, a idea foi cousa de moitos, eu quizás fun dos primeiros, xunto con 5 grupos de rapaces, pois que comenzamos coa idea de, bueno, a través dunha asociación, pois darlle vida
ao pemento de Guláns, porque, bueno, si é verdad que alá polos anos 2006 ou así, pois levaras o Centro de Capacitación Agraria de Entenza a semilla, ali a base de varios traballos o que fixeron foi a recuperación da semente tradicional do pemento de Guláns. Unha vez feito iso, que se iniciou co anterior alcalde, este siguiente goberno seguiu apoiando a cuestión do pemento, e desde hai 5 anos empezamos co traballo de posta en valor e de valorización do pemento. Empezamos con as xornadas técnicas e este ano é a 4ª exaltación do pemento de Guláns. Viva o pemento de Guláns! Viva o pemento de Guláns! Viva o pemento de Guláns, Guláns é noso. Sí, espera, no, é importante isto, estou pintando. Vale. E ahora esta, a casa do perrito, a do cansiño de azul, ahora esta de azul. Bueno, estamos aí con Silvia, que aparte de ser unha das mellores peluqueras de Pontareas, tamén está aquí cos pementos de Padrón. Home, claro. Ai, de Padrón, sí. Cos pementos de Guláns. De Guláns. En este caso, oye, pues estar aquí hoxe en Lugáns, aquí en... Isto non vai a salir, así que non hai problema. Mira, que se nos está colando. Sí, se están colando todo o mundo. Elas iban diante. Veña, adentro.